O texto bíblico de hoxe é Mateus capítulo 5, versículos de 17 a 19. Jesús fala ás persoas dicendo: non pensen que eu vin para abolir, anular a lei e os profetas. Eu non vin para abolir, mas para darlle pleno cumprimento. E depois nos incentiva para cumprirmos a lei dicendo: que na cumprir será grande no reino dos ceus. A través deste texto vamos refletir cual a relación que nos temos con a lei, con as normas, con os mandamentos. Jesús deixa claro en este texto que ele non é un revolucionario, un anarquista que ven para acabar con todo o pasado, con as leis que recebeu do Antigo Testamento, da tradición. Pelo contrario, ele diz que ven cumprilos. Porén, a atitude que Jesús mostra diante da lei é moito diferente daquela que mostraron os fariseus e os escribas. En cuanto os fariseus e os escribas cumprían a lei dunha maneira legalista, ao pé da letra, Jesús nos convida a cumprir a lei por convicción, desde dentro, non porque está mandado, mas porque é o modo de expresar noso amor por Deus e pelos irmãos. A lei foi dada no inicio para conducir ao povo de Israel pelo bon camiño. Se nós voltamos á origen da lei, viveremos todas as leis que Deus nos deu e tamén a Igrexa con outra atitude, non por obrigación, mas por amor. Este é o verdadeiro sentido da lei. O verdadeiro sentido da lei é viverla por amor e non por obrigación. Apliquemos iso á nosa vida concreta. A Igrexa nos pede de participar da Eucaristía unha vez por semana, aos domingos. Como eu participo da Eucaristía aos domingos? Só por obrigación, por costume, por tradición, porque o aprendí dos meus pais? Se vou con esta atitude á misa, probablemente estarei só de corpo presente, mas con a mente noutro lugar. Estarei distraído e esperando que termine o quanto antes. Porén, se eu entendo ben o valor da Eucaristía, se eu entendo ben que nela é Jesús que está presente e vivo, que está se oferecendo por amor a min, entón, miña atitude será diferente. Coloquemos outro exemplo, a confesión. A Igrexa nos pede que nos confesemos unha vez, pelo menos, ao ano. Tal vez algunhas persoas cumpran este mandamento da Igrexa e se confesen só unha vez no ano. Evidentemente, esa motivación é insuficiente, porque a persoa que se confesa unha vez no ano é só por obrigación. Porén, se eu entendo que a confesión é unha oportunidade para renovar miña vida espiritual, para voltar á amizade con Deus e con meus irmãos, entón eu irei na confesión con outra atitude e desearé realmente me converter a través da confesión. Outro exemplo sería o jejum. A Igrexa nos pede que durante este tempo de Cuaresma façamos jejum. Eu posso facer jejum só porque está mandado, porque a Igrexa me pede, ou entender que a través do jejum eu vou me libertando de tudo aquilo que me escraviza. Se eu viver assim o jejum, estarei entendendo o verdadeiro sentido que ele ten. En resumo, podemos dizer
que o que fai a diferenza na hora de cumprir as leis é o motivo pelo cual nós as cumprimos. Si for só porque está mandado, porque é obrigatorio, entón faremos todo o que a Igrexa nos pede, sim, mas só dunha maneira externa, sen convicción. Iso terá pouco beneficio para a nosa vida espiritual. Porén, se vivemos todas esas normas que a Igrexa e Deus nos dan por amor, entón eu vou progredir na miña vida espiritual e vou viver de acordo con o que Jesús realmente expresa no texto de hoxe. Jesús viveu así as normas, resumíndoas no amor. Vivamos las leis tal como Jesús nos ensinou. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.